O Día Festivo de Difuntos estivo protagonizado por unha das citas clásicas deste outono con maior afluencia de público. A Feira de Santos de Monterroso. Máis de 100.000 visitantes achegáronse á localidade para mercar os produtos típicos destas datas, como as castañas e as noces. A feira leva 5 séculos celebrándose e esta edición estreou o distintivo de interese turístico galego. Monterroso viviu unha xornada de Santos multitudinaria. Dende primeira hora da mañá chegaron visitantes á feira, formando longas colas de coches na estrada principal da localidade. Como a cada ano, un dos maiores atractivos da feira foi o tradicional mercado gandeiro, especialmente o cabalar, un referente para os profesionais do sector que atrae a compradores e curiosos de toda Galicia. Gustan moitos cabalos, eu tamén teño cabalos, e entonces digo, bueno, pois vou montarlos a ver. Pero porque comprar non compro, porque me sobran dos que teño. Ademais de cabalos, tamén se puxeron á venda outros animais como as ovellas e os porcos. Estes veñen dos campos de Taboada. O seu coidador reserva as mellores cabezas para esta cita anual. Que é moi boa calidad. Ese non se ve todos os anos. Porque aquí véndese moi ben. E é unha feira moi bonita e de buen ganado. A cúpula foi outro dos puntos de maior afluencia de xente. Alí se aglutinaban a meirande parte dos postos de produtos típicos da nosa terra. Os máis demandados os produtos destas datas como as noces e as castañas. Pero tamén tiveron un gran éxito os embutidos e a mel. Mire, vendín chorizos, estes que os fixen eu na casa, ve? E estes son comprados, pero son buenos todos. Compramos aquí un pouco de mel, me vendeu esta nena daqui. Vimos aquí todos os anos por estas fechas, vimos dentro da estrada e viñamos aquí a buscar produtos caseiros que se agradecen nestes tempos. Os produtores quedaron moi satisfeitos cas vendas obtidas. Eu non son das que ven sempre, veño de vez en cando, pero a vez que veño moi ben, moita xente, moi ben, todos moi ben. Moita xente, moita venta, moita mercancía de todo. E é o que interesa. Entre a multitude tamén se puideron ver xestos de agarimo hacia o ministro de Fomento Xosé Blanco, que visitou o feiral acompañado do alcalde e outras autoridades lucenses. A cantidade de xente fixo que a certas horas do día fose prácticamente imposible camiñar por algunha das rúas da localidade. O éxito de convocatoria desta edición estivo á altura de estrear o distintivo de festa de interese turístico galego. Na Mariña, o Centro Social de Viveiro foi o lugar elixido para presentar outra feira, que neste caso dá os seus primeiros pasos. O día 12 celebrarase o primeiro mercado tradicional desta parroquia viveirense. Produtores de Lugo e A Coruña porán á venda, entre outros, produtos autóctonos de tempada, como mel ou castañas, e tamén prezas de artesanía. Máis de 20 expositores estarán aquí en Vieiro, no campo de fútbol, durante todo o día para poñer á venta os seus produtos, e que nos invitamos a todo o mundo a que pase por aquí a disfrutala. O mercado é posible grazas ao tesón desta parroquia de preto de 500 veciños e conta coa colaboración do organismo provincial. A Diputación Provincial está en esta línea de colaborar con este tipo de eventos, entendendo que a provincia é moi rica tanto en produtos gastronómicos como en produtos artesanais, que é un motor importante para o desenrolo da nosa provincia. Un equipo de alumnos e profesionais da Fundación TIC gravará a xornada festiva para contribuir a difundila na provincia. A Asociación Terras de Lugo está a realizar unha importante labor na recuperación dos camiños das feiras. A entidade está a deseñar unha ruta de sendeirismo que pasa polos municipios de Castroverde, O Corgo, Guntín, Friol, Outero de Rei, Rábade e Lugo. Bolseros da Escola de Imaxe e Son de Lugo están a elaborar un vídeo desta ruta na que se recollen lugares que nin sequera aparecen nas guías turísticas. A colaboración forma parte da aposta da Fundación TIC para facilitar a futura inserción laboral dos seus estudantes. Coñecemos esta idea máis de preto. Nos despedímonos con ela ata a vindeira semana. Sexan felices. Con néboa sobre os montes de Guntín, os camiñantes comezaron cedo o seu percorrido polas rutas das feiras, unha idea na que a Asociación Terras de Lugo leva traballando máis dun ano. Que se buscaba, os puntos das feiras, investigar sobre onde hubo feira, e a partir deso unir esas feiras sempre buscando os camiños ou rutas comerciais que as uniran, e senón, intentando leválo polo mellor sitio posible, para chegar dunhas ás outras. Entón, con eso, construíse un roteiro ao redor de 180 km, máis ou menos.
A primeira parada foi no campo de Castrelo, en San Román da Retorta. De alí, a marcha continuou ata o Parque da Carballeira en Friol, onde tradicionalmente se celebraba o mercado gandeiro. Esta feira era moi importante e seguíaselo na actualidade hasta hai poucos anos que sacaron de aquí mesmo de onde estamos o mercado gandeiro, onde viñan as xentes da rotonda e da comarca a traer as súas reses como vacas, ovellas, cochos de todo tipo. O camiño levaríaos cara a Cotá, o campo da Feira de Galloso, en Outeiro de Rei, e a Rábade. Un dos poucos sitios das 8 feiras dos 7 concellos que siguen activas, non? Unha é Rábade, que se celebra o 2 e o 22 de cada mes, e, bueno, a parte do polvo, pois ainda se sigue comercializando algo de gando, menor. Ombreiro, Nadela e Adai, no Corgo, son outros dos puntos de interese da ruta. A este seguirían os campos da feira de varias parroquias de Castroverde. Estamos pois onde realmente había os intercambios pois dos produtos que había non somente en Castroverde, senón en todos os concellos da rodeada. Logo de rematar o trazado da ruta de sendeirismo, a Asociación Terras de Lugo só lle queda sinalizar o roteiro para que poidan percorrelo outros camiñantes.